Vamos. É desta boa nova, ademais da calidade e da inclusión de educación en Galicia. Tres convocatorias con un orzamento de 8 millóns de euros para mobilizar unha treintena de melloras de parques empresariais ás infraestructuras dos referidos polígonos nas primeiras semanas deste mes, deste ano 2020. Empresarial, proxectos industria 4.0, programa de reacción para o tecido económico e tecido empresarial galego ante un ano de incertidumbres económicas. Son moi coñecidos, ao mellor, para os galegos, pero que sí son moi coñecidos. O novo secretario xeral da presidencia. Nacido na Coruña no ano 73, cando tiña funcións de asesor na Consellería de Política Territorial e na vicepresidencia primeira da Xunta de Galicia. Previamente, sustitúe a Manuel Galdo Pérez, que cesa a petición propia como secretario xeral, sinalarlles que en sustitución da xefe de prensa do presidente Marta Varela, que pasa a dirección de xa con vostedes, se trata de Marcos Gómez Román, que dentro do ano 2009 exerceu con... Renovamos o compromiso por acordo coa cooperación e desenvolvemento exterior. Puxemos en marcha cada ano un plan de formación que se leva a cabo coas tres universidades galegas. Este plan anual é o penúltimo dos que embarcados